O Concello de Vilagarcía e Agadic presentan o segundo semestre de actuacións teatrais en Vilagarcía. En total serán 4 as funcións que completen o ciclo de outono. A obra que abrirá o espectáculo será Bernarda de Malasombra Produccións, o 19 de outubro no Auditorio da Vila. Decimos que é un drama con moitísimo humor. Bernarda está inspirada na casa de Bernarda Alba de Lorca, pero é un texto original de José Prieto, donde se colleu o conflicto de la casa de Bernarda Alba. O que queríamos era contar unha historia, queríamos falar das mulleres, das vivencias das mulleres en Galicia durante a transición. A segunda das funcións terá lugar o 16 de setembro. Será a obra Anatomía dunha serea de Chévere e terá lugar no Salón García. Se non queríamos achegar o máximo posible ao 25N, porque o argumento e o tema central é a violencia obstetrífica, que poucas veces se fala dela e algo que está aí, do que hai que falar, e nesta función, pois a verdad que o retratan moi ben. A terceira obra titúlase O Electo, da compañía Contraproducións. Terá lugar o 23 de novembro e trata sobre a relación dun político co seu médico tras un problema durante o período electoral. Pois trae unha historia, e aparte vai a ser bastante de actualidade, porque fala dun político que se presenta a unhas eleccións e lle xurxe un problemiña que ten que afrontar nese momento e pois busca axuda médica para poder facelo, e se establa unha relación entre o político e o médico pois moi interesante, se empezan a hacer preguntas entre eles. E pechará o ciclo 15 de decembro Arlequina da compañía Os Monicreques de Cucas, un espectáculo para todos os públicos. E a obra vai de un papeliño, de un cacho de periódico que basicamente aparece en escena, non? E ese cacho de periódico en busca a súa identidade. A obra Bernarda vén de gañar o Premio de Mostra de Teatro de Cariño. A Anatomía dunha serea está protagonizada pola gañadora do Premio María Casares e Os Monicreques de Cucas cumpren 40 anos de espectáculos. Galardóns que demostran que o ciclo de cine de Vilagarcía está composto por obras de primeiro nivel da escena galega. O custo da entrada é de 5 € en xeral e de 3 € para determinados colectivos.